solidarizarse e darlle voz a quen nunca se queixa, a quen maltratamos, a quen estragamos. Queremos e desexamos que os nosos montes e as persoas que deles vivimos non sigamos calcinados pola pira incendiaria. Estamos tristes, moi tristes e doídos polo acontecido nestes días, nestes meses, nestes anos. Tristes pola situación que se repite por enésima vez, pola deixadez por parte dos gobernantes, pola falla de reacción, pola ocultación manifesta da realidade mediante mentiras e enganos por parte do goberno da Xunta do Partido Popular. Non é unha tristura de derrota, sino de rabia, de impotencia por ver o que está a pasar cos nosos montes. De novo, arde Ourense polas 4 esquinas. En Trimo, Muíños, Oimbra, Oseira, Monterrei, Boborás, a Serra do Xurés, o Macizo Central, San Mamede, Ribeira Sacra, as Trevincas. Innumeráveis os lugares afectados, espazos naturais protegidos, parques naturais, reservas da biosfera, ecosistemas de gran valor económico e medioambiental. Moitos dos incendios calcinaron estas zonas de forma descontrolada por falta de medios tanto materiais como humanos. Non tivemos máis desgracias persoais ou máis perdas materiais gracias á profesionalidade e a dedicación das traballadoras e traballadores das brigadas forestais. Este Comité de Defensa do Monte Galego considera que na Galiza é posíbel outra política forestal. Rematar cos incendios forestais é posível. Conservar, protexer e coidar o noso patrimonio natural é imprescindível. É preciso que nos concienciemos todas e todos de que somos responsáveis da conservación do patrimonio natural, que somos responsáveis do futuro que deixamos aos nosos fillas e fillos, que na nosa man está a rematar con esta triste parte da nosa historia. Lumes nunca máis! Nunca mais!